Saudos, que tal, como están? O plan de obras da Deputación, o coñecido como POS+, achegará a Santiago 1,7 millóns de euros que o Concello destinará íntegramente ao rural. Os cartos servirán para construir distintos equipamentos sociais e de lecer nas parroquias de Lavacolla, Arins, Figueiras, A Gracia e Verdía. O concelleiro de Obras deu conta hoxe dos proxectos que se van financiar con fondos do POS+ da Deputación, que ascenden a 1,7 millóns de euros. Desta vez decidiuse investir os cartos en equipamentos e deixalo arranxo de viais ao contrato de mantemento. Estas cantidades tan ambiciosas por o rural é que as cuestións que antes se financiaban, por decirlo unha maneira, actividades, etc., por parte da Diputación, pois agora se fan con cargos a fondos municipais e adicamos pois íntegramente toda a partida económica da Diputación pois para financiar obras no rural que, por outro lado, moita falta nos fai e moitos anos nos fai falta deste tipo de actuacións. A obra máis ambiciosa deste POS será o acondicionamento dunha senda peonil entre Arins e Monte do Gozo, cun investimento de 400.000 euros. Outro dos proxectos do plan da Deputación beneficiará a Lavacolla, onde se vai construir un edificio multiusos ao carón do colexio. Este é un proxecto que ven do acordo de varias administracións, xa que neste caso colabora o Concello, colabora a Diputación da Coruña, colabora tamén a Consellería. Nós vamos a encargarnos de facer o edificio, que vai a ter un coste de 312.000 euros, e a Consellería vai se encargar de acondicionar unha zona de aparcamentos, aledaños, así como os peches perimetrais. Estou satisfeito porque este é un acordo que vai permitir que este edificio sexa utilizado polos alumnos e alumnas do Colexio de Lavacolla en horario escolar, poder así dar cumprimento á demanda que tiñan dende hai un montón de anos de poder ter un edificio multiusos onde poder celebrar todo tipo de actividades e fora do horario escolar quedará para uso da veciñanza, non? Tamén está prevista a instalación de cubertas nas pistas polideportivas de Figueiras e Verdía e o acondicionamento dos espazos comunitarios de A Gracia. En breve comezarán os procesos de licitación dos traballos do POS de 2017, que inclúe obras de pavimentación en Busto e A Gracia. O obxectivo é que estas actuacións do ano pasado arranquen a finais de primavera. E onte quedou adxudicado o novo contrato de axuda no fogar. O servizo prestaránno dúas empresas que terán o dobre de horas para a atención de dependentes. O obxectivo é eliminar a lista de agarda despois do verán. O servizo de axuda no fogar estivo varios meses prorrogado e con problemas laborais entre a empresa e os traballadores, e onte por fin quedaba adxudicado o novo contrato. Serán dúas empresas as que dividan o servizo, que este ano contará con máis de 120.000 horas de atención a dependentes, o dobre que o ano anterior. Con esta adxudicación e con este número total de horas atendidas, 121.658 horas anuais estimadas, vamos a duplicar o número de horas de prestación de servicio de axuda no fogar no Concello de Santiago de Compostela. Actualmente, pechamos 2017 atendendo un total de 56.503 horas. Dadevos conta que se pasamos a 121.000 horas 650, multiplicamos por 2. O ano pasado se atenderon a 159 persoas e a intención é que co novo contrato se elimine a lista de agarda. O contrato prevé melloras no servizo e tamén cláusulas sociais. Incorporar como obligatorio que as prestadoras de servicio poñan a disposición camas articuladas, guindastres con arnés ou colchóns antiescaras para persoas con mobilidade reducida e que teñan escasos recursos para poder asumilo, así tamén como prazas residenciais dispoñibles para ingresos temporais ou para antes de ter concedido o ingreso definitivo nunha residencia. Cada un dos lotes debe ter dispoñibles para este servicio de axuda no fogar 2 prazas por lote, en total 4 prazas. As novas empresas comezarán a prestar o servizo no mes de marzo. E case non rematamos os turros e xa estamos a pensar en orellas e filloas. E que o Antroido está a volta da esquina e xa son moitos os que están a preparar os seus disfraces. Hoxe saímos á rúa para saber como afrontan os composteláns unha das festas máis enlleiras en Santiago. Despois das festas de Nadal chega de novo a troula e que este ano o Antroido ven con presa. Para mediados de febreiro hai que ter os disfraces listos, aínda que parece que os composteláns aínda imos algo rezagados. Vamos
pouco a pouco, vamos despacio. Tamén que non vamos con moitas prisas, pero bueno, algo empezamos. Como cadra tan baixo, das Navidades a febreiro, pois hai moi pouco tempo, pero bueno, vamos tirando. Feltros, rasos, telas lisas de cores ou con moi diversos motivos, todo vale para aqueles que prefiren elaborar o seu disfraz e non mercalo. Temos os lunares, estos tamén. Esto hay muchas variedades, muchísimas variedades. Los pelos en todos los colores tamén. O inxenio aquí é o que conta e a demanda é variada, pero sobre todo hai que pensar no frío. Depende se é para os nenos, queren algo que lle abrigue, como estas cosas así. Ves? Que abriguen. Se se dan maña, xa ven que hai de todo para deixar voar a súa imaginación. Normalmente hai de todo. Pode faltar algún color, pero normalmente de todo. E se queren algo especial, pídeselle. Porque aí temos unhas cousas que están vindo en camiño para grupos, que queren a mí unha tela lisa, para que son para 20 personas ou 10, e eso. E iso si, ademais de disfrazarnos e converternos por uns días noutros personaxes, non esquezamos que xa temos presentes os doces típicos do Antroido, as orellas e as filloas. O Centro Dramático Galego e Butaca Cero porán en escena no Salón Teatro a coproducción Camiños, unha obra que quere dar voz aos millennials e que reflexiona sobre a nosa identidade. O espectáculo estará en cartel toda a fin de semana e inclúe algúns pases praescolares. Camiños é a próxima obra que o Centro Dramático Galego porá sobre as tabuas en Santiago e faino da man de Butaca Cero, que trae esta proposta ao Salón Teatro co obxectivo de darlle voz a unha nova xeración. Estamos, dixo o director do espectáculo, ante un colaxe escénico que fala de identidade e globalidade. Como manter a túa identidade dentro da globalidade. Entón, iso fíxome darlle a voz a unha nova xeración teatral que ven dende a Escola de Arte Dramática, preparada técnicamente, comprometida, e entón, ao final, elas son o noso futuro, son o século XXI. E entón, entre esa mestura, entre a súa voz e a nosa, de Esther Maila Miña, dende Butaca Cero, empezamos a darlle voz a esa xeración millennial. Trátase dunha aposta polos novos talentos galegos que queren chegar a todo tipo de público, pero sobre todo os máis novos. É por iso que a estrea farase en horario matinal con pases praescolares que se van desenvolver dende o mércores. As funcións que teremos, que serán matinais, mércores, xoves e venres, e despois de cada matinal farás un encontro co público. Tamén parece unha intervención, unha medida moi interesante, moi enriquecedora para os espectadores e para que se produza esa comunicación tan desexable neste caso. Camiños iniciará os seus pases ao público xeral os xoves ás 8:30 da tarde e repetirán venres e sábado. O pase do domingo será un pouco antes, ás 6 da tarde. Tras a estrea en Santiago, o espectáculo comezará a xira por A Coruña e Vigo. Achegámonos agora ao Hotel Araguanei, que onte acolleu a primeira das conferencias que organiza a Fundación Araguanei Puente de Culturas neste 2018 relacionadas co mundo árabe. A charla estivo centrada no conflito bélico en Yemen. O director xeral de Médicos Sen Fronteiras, Joan Tubau, e o codirector do Instituto de Estudos sobre Conflitos e Acción Humanitaria, Jesús Núñez, foron os encargados de inaugurar o ciclo de conferencias organizado pola Fundación Araguanei e centrado no mundo árabe. A charla afondou no conflito en Yemen. Ambos expertos alertaron da delicada situación que vive o país, onde a ONG ten traballando a dúcias de voluntarios en 13 hospitais e máis de 20 instalacións sanitarias. Segundo explicaron, trátase dun conflito interno acuciado polo terrorismo, o que está a provocar milleiros de casos de desnutrición na poboación, sobre todo na rural. Así, a Organización Mundial da Saúde vén de presentar datos actualizados na ONU que desvelan que a guerra en Yemen cobrouse a vida de case 9.000 persoas e con preto de 50.000 feridos. Ademais, segundo a Axencia de Nacións Unidas para Asuntos Humanitarios, 20 millóns de persoas no país necesitan algún tipo de axuda ou protección. Saibamos xa a predicción do tempo para os vindeiros días, todos os detalles de seguido da man de Meteo Galicia.
O mércores en Galicia chegará unha fronte fría que traerá ceos anubrados con chuvias generalizadas á noite. As temperaturas mínimas descenderán e as máximas non terán cambios. Os ventos soprarán de compoñente sur. O xoves os ceos estarán parcialmente cubertos con chuvascos generalizados. As temperaturas mínimas descenderán lixeiramente e as máximas sufrirán un lixeiro descenso. O vento soprará moderado de compoñente oeste. O venres agárdanse ceos con alternancia de nubes e claros e chuvascos máis frecuentes no norte e leste da comunidade. A cota de neve irá subindo aos 1000 metros. As temperaturas sufrirán un descenso máis acusado nas mínimas e o vento soprará do noroeste. O mércores en Santiago amenceremos con ceos cubertos e chuvia que será máis probable pola tarde. As temperaturas baixan lixeiramente, sobre todo as mínimas. O xoves agardamos unha nova xornada inestable con ceos cubertos e probabilidade de precipitacións durante todo o día. As temperaturas manteránse sen cambios. En canto ao venres teremos nubes e chuvias máis probables ao longo da mañá. A caída das temperaturas será importante cunhas mínimas que non chegarán aos 3 graus. Toca botar unha ollada nos Axenda Cultural na que recompilamos moitas actividades interesantes para o seu tempo de lecer. Ata aquí as noticias do martes en Santiago. Agora temos entrevista co preguntoiro no que recibimos o voceiro municipal do BNG, Rubén Cela. Nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.